Ademais do seu valor paisaxístico, os xardíns Felipe de Castro constitúen un dos elementos patrimoniais máis importantes de Noia, situados sobre os antigos terreos do convento de San Francisco e configurados como espazo público dende mediados do século XIX, precisan dunha intervención para mellorar o pavimento e a accesibilidade, así como a sustitución do mobiliario en mal estado. A remodelación e condicionamento dos xardíns de Felipe de Castro, nesto que estamos aquí. Bueno, estes xardíns creo que necesitaban unha obra deste tipo, algo moi demandado pola ciudadanía. Podemos ver perfectamente as charcas que hai, os desniveles, incluso a xente maior, a nivel de cuestións de accesibilidade e demais. E entón vamos a poñer os xardíns de Felipe de Castro onde creo que se merecen e creo que o resultado da obra vai ser moi satisfactoria para todo o mundo. Vaise botar unha especie de pavimento compactado, de xabre, acondicionado e aprobado por Patrimonio, perfectamente adecuado á realidade dos xardíns. Non é esta a única obra con cargo aos fondos Next Generation que ven de licitar o Concello, que aposta tamén polo condicionamento dos accesos á senda litoral do Obre, pendentes de rematar. Nesta zona actuarán tamén no albergue da Chaínza para dotalo dos servizos que permitan a súa apertura. Unha senda do Obre que faltaban escasamente 50 metros por finalizar un tramo, que tamén o vamos a incluir, dotar o albergue da Chaínza de todos os saneamentos e suministros necesarios, que, como todos sabedes, estaba sin eles, algo que, desde o noso punto de vista, totalmente injustificable. Estas actuacións enmarcadas no Plan de Turismo Sostible suporán un investimento total próximo aos 200.000 euros, destinados a seguir mellorando o patrimonio ambiental e histórico da vila.